Son xa 21 anos os que leva o Cultura Quente ofrecendo a todos aqueles que se acheguen a Caldas un programa cultural variado e cheo de opcións cos que encher o tempo de lecer durante os seus días de duración. Este ano a xa tradicional cita do verán caldense durará ata o vindeiro 15 de xullo. O evento volve un ano máis convertido nun referente artístico e solidario, xa que este ano contarán coa colaboración de Médicos Sen Fronteiras, que aproveitará a afluenza de público para amosar a causa pola que traballan cada día. Consideramos que é unha oportunidade moi boa para estar nun espacio onde de outro xeito, pois o mellor non teríamos cabida, a xente non consumiría os contidos destes vídeos de realidade virtual, porque a cultura e a solidaridade eu penso que están íntimamente relacionadas. Exposicións, catas, música e moito máis. É todo o que ten que ofrecer este evento a todo aquel que se achegue. O alcalde Juan Manuel Rey sinalou que para el o primeiro día do Cultura Quente é xa un día vermello no calendario por diferentes motivos. Este día de hoxe é sempre un dos días que máis positivamente valoro da actividade política no Concello. Non é un día, para min é un día grande. O feito de haber estado desde o principio xenérame unhas raíces pois profundas co festival e bueno, pois xusto é reconocelo, non? O festival son os concertos, sin duda, é o plato fuerte, pero o festival tamén é a Feira do Viño ou tamén é Caldarte, son un montón de exposicións que iremos vendo. Unha das últimas incorporacións a este evento e non por iso menos importante é a celebración do Festival dos Festivais Galegos, o Porta América 2018, que este ano estará especialmente comprometido coa violencia machista e co cuidado do medio ambiente. Un importante evento musical e gastronómico que destaca polo alto nivel dos seus grupos e tamén dos seus chefs. Xa antes era como unha programación que era como quen toca, e agora estamos non quen toca, pero quen cociña, non? Entonces, bueno, pues este ano o elenco de cociñeiros, pues estamos falando de 4 cociñeiros que teñen 2 estrelas Michelin, pero temos 34 chefs. Edición deste ano a organización colaborará con Médicos Sen Fronteiras, tal e como lles dicíamos ao comezo desta reportaxe. A organización, ademais, cederá a exposición Seguir con Vida, que recolle fotos da supervivencia en zonas de conflicto armado. A partir deste venres e ata o vindeiro 15 de xullo, Caldas de Reis ten moito que ofrecerlles e moito que dicir.